Teño diante de min un mapa. Marquei todos os lugares que foron asaltados polo lobo nos últimos anos. Fan un círculo e no centro, lonxe de calquera dos seus golpes, está a Fraga da Senra. Non o quero como abogado, senón como detective. Quero que colla quen me roubou as ovellas. O lobo de Malvís estaba diante, co pano e o seu sombreiro de avancha. Dixo quen era e que lle entregase as ovellas e os cartos se non quería acabar mal. Mi padre, xa está, non pasou nada. Pero puido pasar! Que o axude Indalecio. Pero hai que atrapar a ese fillo de mal. Indalecio vai con Matilde buscar pegadas ao lugar do asalto. Aquí debeu caelo Simón. Ainda hai manchas de sangue. A banda debía estar agochada entre estas árbores cando a sorprenderon os gardas da canteira. As ovellas. As 4. Hai que ter cuidado. Este pode ser o agocho do bandoleiro. Como unha rapaza tan lista como a ti se pode deixar enganar por 4 anécdotas amables sobre un deses animais? Pero por que te pos así? Sabiches o que lle fixo a Martiño? Póñame co cuartel da Garda Civil. Non faga nada. Agora mesmo imos. Que pasa? O lobo de Malvís. Por fin se fará xustiza. Nunha sociedade xusta, ninguén tería que botar so monte para fuxir do reclutamento. Venceslao, chegas moi cedo. Poñan todos atención, un momento, por favor, para relatarlle la historia do malnacido ladrón. Tempos de sangue e de guerra, soldados que acubaban, os cartos libran da morte a quen nos poida pagar. Celso Andrade sen posibles, a guerra non quere ir, e como non ten diñeiro prendeu a Garda Civil. Pero Andrade, aunque é humilde, ten furioso corazón, e para non ir a Cuba convertese en desertor. Cheo de frío e de fame, asalta unha carruaxe. No carreiro de Malvís perdemos a Celso Andrade. E no seu lugar a groma o fero lobo Malvís, a quen se lle xunta xente vida de todo o país. 5 deles dan a nota: Gabito, Aneiro, Sanfir, o Pichón e Mailo Lobo, lobo, ladrón de Malvís. O bandoleiro ten sona de ser cortés e amable. Coas víctimas que asaltaba era o outro, Celso Andrade. Ese todo que principia a súa fin ten que chegare, todo canto ten remate nal, ha de comezare. No camiño á canteira de Sete Ventos. Hai 2 días. Un asalto que pode ser considerado o primeiro fracaso da banda do Lobo de Malvís. Ese chocolate recende que dá gusto. Gracias. E que pensaba roubar nunha canteira? Granito? A nómina. Di algo máis? Os gardas da canteira colleronos por sorpresa e prenderon a un da banda. O Simón, o máis perigoso de todos. Despois do lobo, claro. Non me gusta nada que lees esas cousas. Pois a min gustame lelas. Di algo da recompensa. Andaba polas 2000 pesetas, non? Xa anda polas 3000. Que nas pillara. Máis do que calquera traballador gaña en 2 anos. É unha cidade, que aquí aínda é menos. Bonita cousa, a caza do home polo home. Deso sí que non tens que aprender, Paquiño. Nin deso nin de nada. Os bandoleiros son criminais, non é así? E Pimpinela Escarlata ou Robin Hood? Se houvese bandoleiros preto de Celavella xa vería. Sorte que temos. Demo de rapaz, vouche prohibir que lees esas novelas de aventuras. Paquiño leva razón. Nos montes hai lobos de todas as pelaxes. Certo. Precisamente o lobo de Malvís Que? dis que ten bons modais e que fuxe da violencia sempre que pode e nunca lle rouba aos que teñen pouco. Un lobo sempre é un lobo, Pablo. Este acabará na cadea. Como abogado, coñecín a máis de un aos que a xente lle levanta o sombreiro que merecería máis cadea co lobo. Meu tenente, Martiño Loureira, o fillo do zapateiro. Que lle pasou? Ese rapaz traballa para min. Foi asaltado preto da vila por uns bandoleiros.
Martiño, como estás? Ai, señor, levaron as ovellas. Que ovellas? Merqueinas na feira de Baldarío, como mandou o señor, pero roubaronmas. Cantos eran? Cada cousa a seu tempo. Como vai esa ferida? Fixeronlle un bo corte, levaronlle 2 dedos. Non ten moi boa traza. Perdón. Puido ser peor. Poñeraste ben. Tes que ter a perna en repouso absoluto, senón a ferida pode abrir. En canto mellore, pase polo cuartel a poñer a denuncia e facer unha declaración. Eu de declaración non lle sei, tenente. Só sei quen foi o que me fixo isto. O lobo de Malvís. Levaron as 4 ovellas e os cartos que lle sobraran da feira. Cartos de pombo, a fin de contas. Tamén lle levaron un par de dedos, os 2 pequeniños do pé esquerdo. Ai, Virxe Santísima. Ainda estiven onte co seu pai na zapatería. Non fora acólito teu, Tomás? Moitos anos. Ata pensei que tiña madeira de cura. O peor de todo é que volveu pasar aquí, en Celavella. Como se non chegase co de Arsène de Lebrun. O lobo de Malvís nunca se chegara a Celavella. É moi raro. Raro? Eu máis ben diría que perigoso. Xa verá como mañá saen todos os xornais. E non vais a ir. Xa pasaron 2 días e aínda seguen a falar do asalto á canteira esa. 7 ventos. Media páxina. E da guerra de África, Témola casi gañada. coa axuda de Francia. E din algo da peseta. O ano pasado $1 valía 5 pesetas e pico. E agora xa está case a 6. E nada. O importante é manter a xente apartada dos asuntos reais con noticias de segunda. Tomás, os xornais publican as cousas que a xente lle gusta ler. E os bandoleiros venden máis que a economía. Se non che gusta como vai o mundo, só tes que cambiar de xornal. A min dame moito máis medo o lobo co dólar. A señora ten máis razón con Santo. Se o lobo anda pola volta, pode asaltar a calquera. E polo que lle fixo a Martiño non é tan amable nin educado como dis, Pablo. Negouse a darlle as ovellas e atacouno cun machete. Non sei. Hai moitas cousas que non cadran. Bos días. Bos días. Hola, Martiño. Como andamos? Non moi ben, cabo, pero a cousa vai mellorando. Mellor estaría co pé en repouso. Se escoitou o que dixo Inés. Só viñamos poñer a denuncia. Para que perder tempo? Cabo, por favor. A modo. Gracias. Eu veño presentar denuncia polo roubo e el pola agresión. Se non é preciso tanto ten. Só quero esquecer Pombo isto. ten razón. Non podemos permitir que este crime quede impune. Onte xa tomei nota do que nos contou na botica. Eu non estaba na botica. Pois lea o informe, cabo. Agora faga memoria, díganos o que lembra. Sí. Saíron de entre as árbores e rodearme. Os 5. O lobo de Malvís estaba diante, co pano e o seu sombreiro de abancha. Dixo quen era e que lle entregase as ovellas e os cartos se non quería acabar mal. Negueime. A intención non era mala, pero 5 contra 1. Para a próxima vez tes que ser un pouco máis realista. Cando se quere servir ben, un non pode calcular os riscos. Serviríasme moito mellor que os 2 pés enteiros. Siga, Martiño. Díxenlle que non e atacoume co machete. Boteime para atrás e só me feriu no pé. Colleron os cartos, as ovellas e desapareceron. E como chegou a tabela? Curei a ferida coa camisa como puiden e vin aos poucos. Tiven sorte de que a señorita Inés me atopase. A ver se faz algo co teu fillo, eh? E que vou facer? Recortarlle esta noticia. Fala do suposto asalto do lobo de Malvís, preto de Celavella. Don Pablo que non estaba alcacén para gaitas. Sobre todo para Martiño. Diz que lle cortou un pé inteiro e que lle levou 20 ovellas. 2 dedos e 4 ovellas. Como se fosen 20. Eu sinto polo rapaz, pero o que é por pombo xa se sabe. O que rouba un ladrón ten 100 anos de perdón. E cantos anos ten de perdón o que lle compra a mercancía? Martiño xa está moito mellor. Senta aquí. Que vas tomar? Unha copa de augardente, se ten. Agora mesmo.
Xa ves o que lle fan á boa xente os teus amigos bandoleiros? Contalle, Martiño, contalle. Foi o lobo de Malvís. Se mo permiten, eu teño unha teoría ao respecto. Conte. Polo que eu sei, os bandoleiros todos teñen unha base, un lugar discreto no monte. Certo. O mes pasado colleron a partida dos Montero, no seu agocho, preto de Ribadavia. Era como unha aldea. Tiñan pozo, gando, millo, mesmo querían instalar o teléfono. Todos teñen un refuxio, un lugar ao que volven despois do asalto, para descansar e preparar o seguinte. Pois tampouco nos descobre nada novo. Aquí ven a miña teoría. Os asaltos non nos farían nunca nin moi lonxe nin moi preto do seu agocho. Por qué? Moi lonxe non, para poder volver a tempo á seguridade do agocho. E moi preto tampouco, para evitar ter problemas cos paisanos. E tamén é como unha barreira psicolóxica, como se roubar cerca da casa os fose delatar. Eso aplícao tamén ao asalto de Martiño. Exacto. Pero o seu asalto saese do patrón. É moi lonxe da zona onde traballa o lobo de Malvís. Sí, a min tamén se me fai raro que o lobo traballe tan preto de Celavella. Traballe. É unha maneira de dicilo. E logo está o xeito en que foi asaltado. Ese home dixo que era o lobo de Malvís. Puido ser alguén imitando ou algo que fixo que o lobo cambiase o seu xeito de actuar. Tamén pode ser. Interesante. E a que ven esta routada de psicoloxía criminal? Veña, don Pablo, non se faga o misterioso. Este patrón do que lle falaba é o que seguíamos eu e máis os meus amigos en Santiago cando íamos de troula a facer unha das nosas. Nin moi lonxe, nin moi preto da pensión. Pois mira ti. A ferocidade do ataque de Celavella contrasta co carácter amable e galante do lobo de Malvís. Galante. Inés. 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 Bos días, Venceslao. Estabas dormida? Non, estaba lendo unha noticia sobre o lobo de Malvís. Espero que axiña collan a ese criminal, aínda que din que é moi amable e moi galante. Que dis? Como unha rapaza tan lista como a ti se pode deixar enganar por 4 anécdotas amables sobre un deses animais? Pero por que te pos así? Sabiches o que lle fixo a Martiño? Venceslao, que che pasa? Nada. Só viña a quedar para esta tarde. Ou pechar a botica. Pero a que ven ese humor? Información recibida. Poñerémonos en marcha inmediatamente. Mande-o co meu nome, xa está. Que? Mandáronlle cazar ao lobo de Malvís? Non. Despois do asalto á canteira de Sete Ventos, a comandancia mobilizou a reserva para rastrexar os montes. E vostede? A min encomendaronme outra misión, a que tería que facer a reserva. Pola cara que ten, parece que esa misión non é do seu agrado. Temos que seguir ocupándonos do recrutamento. Como? Pero non marcharon xa os quintos. Eso pensaba eu, pero a guerra seguen. Xa sabe como é este traballo.
Cobrar impostos dos que poidan librar pagando, chamar os seguintes da lista, vixiar as desercións, as denuncias... Sí, é un mal traballo, sinto por vostede. E polos mozos que terán que ir. Protestei. Pero din que é o meu deber. O meu deber. O meu deber é facer cumprir a lei. E axudar a xente cando se pode. Ese é o meu deber. Para iso estou aquí. E para cumplir as ordes, claro. Sinto, pero tiña que desafogar. Quero contratar os seus servicios. E de que se trata? Unha compra, unha venda, impostos? Ou é que vai facer testamento? Xa o fixen. Non o quero como abogado, senón como detective. Quero que colla quen me roubou as ovellas. O lobo de Malvís? O lobo de Malvís ou quen sexa. Vostede mesmo dubida de que fose el. Pero fágao con rapidez e discreción. Gustaríame que, ata que non remate este asunto, non collese nada entre mans. Non vai ser doado. Teño moito traballo. Xa. Pero seguro que non lle viñan mal unhas vacacións cando remate. Que pasa? Non lle gustan os billetes grandes? Espero noticias súas. E se é necesario rastrexar o monte, Matilde fala con teu pai. Eu correrei con todos os gastos. Sí. Pero o meu pai non lle vai pagar 3 veces o seu tempo. A que ven tanta ansia por 4 ovellas? Só con pechar esa porta gastou máis cartos do que lle custan. Mañá iremos buscar os bandidos eses e as ovellas. Se Pombo dixo... O que non entendo é esa teima que ten Pombo por recuperar 4 ovellas. E moito menos despois dos cartos que lle vai custar. Vostede entende algo, mi padre? Sí. Por que o fai? E por que o vai facer? Non o sei. Pombo non pode consentir que un salteador lle roube e manque a un dos seus homes. Polo que dirán na vila. Fora dela. Dun lado e do outro da raya. Os seus colegas. Xa. Son xente perigosa. Se notan que Pombo é débil, podería ter problemas con eles. Venceslao, chegas moi cedo. Señor, ei, señor, é vostede o lobo de Malvís? Non. Mire, teño estes recortes. Que te pasou, Paquiño? O lobo de Malvís. Sí, sabe. O seu recorte sobre o lobo de Malvís. Non, estivo aquí. Anda, Paquiño. Vai para casa e garda ben isto, que non o ves a tua nai. É certo. Hola, Inés. Inés. Inés, estás ben? Claro que non estou ben, non podo respirar nin ver nin nada. Tranquila, tranquila, xa pasou. Tiña razón, son como bestas. Que dices? Como animais. Xa pasou. Foi ese home. Tranquila, tranquila. Foi o lobo de Malvís. Son un estúpido. Acabo de decirlle a Paquiño que temos que actuar con rapidez antes de que o asunto se nos vaya das mans. Só é unha teoría, sí, pero os datos cadran. Teño diante de min un mapa. Marquei todos os lugares que foron asaltados polo lobo nos últimos anos. Fan un círculo e no centro, lonxe de calquera dos seus golpes, está a Fraga da Senra. É certo, estou no vendo. Claro que é unha fraga moi espesa, e lonxe de calquera das estradas. Un agocho ideal, non lle parece?
Gracias, meu comandante. Mañán fará unha batida pola fraga da Senra. Pero non decía que teñamos que poñernos co recrutamento, que o lobo non era asunto noso. Que espere o recrutamento. Saltou a Inés, a botica. O lobo entrou en Celavella, agora é asunto meu. Noso. Alégrome, meu tenente. E os cartos da recompensa... Os golpes en Celavella sáense do seu patrón. Do patrón de quen? Algo debeu pasar na canteira de 7 ventos que o fixo cambiar. Co seu permiso, meu tenente, pero xa é un pouco tarde. Se non lle parece mal, eu retírome a descansar. Descanse ben, cabo. Mañá imos de viaxe. Quero visitar esa canteira. Estea preparado para sair ás 5 da mañá. Ás 5 da mañán? Pero eso é dentro dun anaco. Era case hora de pechar. Eu estaba na rebotica. Cago en todo. Entrar na miña casa e ameazar a miña propia filla cunha escopeta. Tranquilícese. Mi padre, xa está, non pasou nada. Pero puido pasar. Que axude Indalecio. Pero hai que atrapar a ese fillo de malana. Indalecio vai con Matilde buscar pegadas ao lugar do asalto. Vale. Pero se fan falta cartos ou o que sexa, será dígamo. mellor que vai a descansar un pouco. Contarelle o que pasou. Sí, vai ser mellor. Nunca vinga meu pai así. Pois será mellor acabar con isto canto antes. Sigue. Era case hora de pechar e eu estaba na rebotica. Que facías ali? Estaba preparando un medicamento para a tose. Escoitei un ruido e pensei que era un cliente. Venceslao, chegas moi cedo. E logo vendoume os ollos, amordazoume e atoume a unha cadeira da robótica. Usou isto. Tan delgada estás. Que gracioso. Venceslao levou o resto. Podo levalo. Non o quero ver diante. E cando te ameazou, onde estaba? Aquí, apuntándome ca esquerda. Ajá, era zurdo. Estaba só? Non escoitei a ninguén máis. Actuou só, sen a súa cuadrilla. Supoño, eu estaba cos ollos vendados ata que chegou Venceslao. E a que viña o tenente a esas horas? Buscar un remedio, unha tisana. Pro da tose, do seu ardor. Sí, un remedio para a tose. Que tal? Houbo sorte? Os ladróns sempre a teñen. Pasou demasiado tempo. É demasiada xente. E ninguén viu nada. As ovellas, ademais de pegadas, deixan lá. E aquí enganchouse algunha. Hai pisadas de ovella. Unhas 4. O que está de sorte é vostede, señor Veiga. Leocadia é piroca que di non sei que dun fío, que non sei que. Ai, sí, moi ben. Mi padre, vostede voxeou, verdade? Sí, hai tempo no exército, sí. Entón algo saberá. Claro, eu era moi bo. Pódeme ensinar? Para que queres ti vosear? Para defenderme. É así. Así. Así máis. No xornal di que o asalto foi na propia canteira, meu tenente. Non se fíe dos xornais, cabo. Foi aquí e non houbo asalto. Os gardas da canteira colléronos por sorpresa. Aquí debeu caelo Simón. Ainda hai manchas de sangue. A banda debía estar agochada entre estas árbores cando a sorprenderon os gardas da canteira. Viron que o lobo estaba preto do Simón. Co seu sombreiro, o pano e a capa.
O lobo tiña que estar agochado por aquí. Por qué? Preto das manchas de sangue. E porque é o lugar desde que se vixía mellor o camiño. Debeu ser unha longa espera. Tabaco de liar é moi forte. Non é moi común. E as cabichas están mordidas. Recollas. Peculiar xeito de fumar ten o lobo de Malvís. Noutro país, teu pai traballaría para a policía. Seríalles dunha axuda inestimable. De quen aprendeu todo eso? De ninguén. No monte. As ovellas. As 4. Hai que ter cuidado. Este pode ser o agocho do bandoleiro. Non. Como sabe? Non hai rastros de que viva ninguén. É só un cercado para cardar o gando. E non ven ninguén desde hai polo menos 2 días. Raro, non? E esa tira? Onde sacaches eso? É co que ataron a Inés. Son iguais. Sí. Así que quen roubou as ovellas... É o mesmo que atacou a Inés. Tal e como supoñíamos. Pásalle algo, mi padre. Nada. Agora só lle queda atrapar ao ladrón. Que lle pasa? Non sei. Algo non lle gustou. Paquiño, a ver, ven aquí. Vouche ensinar o boxeo que me ensinaron a mí, vale? O primeiro é a posición. A ver, esta perna. Adiante. Agora, pega ese brazo aquí. E agora esta man adiante, vale? E agora pegar, veña, con forza. Veña, forte. Aí está. Máis forte. Bos días. Bos días, Pablo. Bos. Como vai esa tose? Que tose? A súa tose. Non foi á botica por un medicamento. Cando atopou a Inés atada. Ah, sí. Vai mellor, gracias. Bo medicamento. Xa me dirá calé. E a que ven, Pablo? Supoño que non por unha receita. Viña a consultar a declaración de Martiño, se non é molestia. Vexo que están interesados nas miñas teorías. Sí. Os golpes do lobo siguen o patrón que vostede dixo. Comuniqueillo á comandancia. Tome tamén estas notas que tomou Inés sobre a ferida. Gracias. E a que ven ese interese no caso? Contratoume Pombo. Vin onte por aquí, pero non o topei. Fomos a canteira de Sete Ventos. Foi unha longa viaxe. Estamos desfeitos. Desculpe. Sí? Bos días, meu comandante. A banda do lobo. Moitas gracias. Sí, seguro que vai aparecer. Gracias outra vez. Atoparon o agocho do lobo de Malvís onde lle dixemos, na Fraga da Senra. Colleron os outros 3 da banda, só falta o lobo. É vostede un lince, meu tenente. Vexo que funcionou, patrón.
Cando un ten razón e aí lla quedar. E se é tan listo, por que non nos di onde podemos pillar o lobo ese? Boa pregunta. A verdade é que non o sei. Cal é o patrón dun lobo acosado? Un segundiño, Matilde. Quero ver unha cousa. Xa te avisarei. Aquí ten as notas que tomou Inés sobre a ferida de Martiño. Botelles unha olhada. Matilde, díxenche que esperases un momento. Que está pasando? Son o lobo de Malvís. Creo que me andaba buscando. Que é o que quere? Cartos. Non vin aquí para roubar. Só quero pedir a súa axuda. Cunha pistola? E sen ela non terían chamado a Garda Civil. Pode ser. E cumpriría co seu deber. E agora que xa sei que non vai usar a pistola, que pasa? Se chama a Garda Civil. Non se faga o listo. O mesmo que agardei podo sacala. Que veña aquí en son de paz non quere dicir que sexa... Inofensivo. Parvo. Ben, díganos que é o que quere. Quero contratar os seus servicios. Para que? Quero que limpe o meu nome. Os dous asaltos que se cometeron en Celavella non teñen nada que ver comigo. Son dous crimes groseiros e violentos que nada teñen que ver co meu talante. Entón, quere que eu... Por qué? Moitas veces baixo as vilas. Así, sen o pano nin o sombreiro. Para tomar un viño. Pero sobre todo a escoitar. Para preparar outro golpe. Non. Ou non só. Gústame escoitar o que din de min. Gústame como pronuncian o meu nome. E soa con respeto. Os paisanos e os da Garda Civil. O lobo de Malvís, un digno inimigo. Vostede ten un bon nome, señor Veiga. Eu aínda teño que facer o meu. O meu nome vai ser o único que deixe tras de min. Xa vou vello. E vai ser a única herdanza. Que di? Axudarame. Non deberías aceptar cartos producto dos roubos. Non estou rouca. Que non estou rouca. Póñame co cuartel da Garda Civil. Hola, Dora. Que lle pasa? Está rouca? Como? Non faga nada. Agora mesmo imos. Que pasa? O lobo de Malvís. Chamou el? Vamos. E o lobo co seu botín marcha do bosco da serra e abandoando os seus homes achega se a cela bella. Moi ben. Acepto o seu caso. Pablo, Dora acaba de chamar a Garda Civil. A Garda Civil? Sí. Que pasa coa Garda Civil? Veñen por aquí. Acóchese na cociña. Preto da porta, por se pasa algo. Como sabe? Teño bo oído. Veña, por aquí. A que se debe esta visita, tenente? Chamounos Dora. Di que escoitou o lobo de Malvís. Debeuse confundir. Só estábamos falando del. Eu vin entrar un home. Un cliente. Marchou hai un pouco. Pero se eu estaba... O cliente marchou, Dora. E falábamos do lobo de Malvís. Non era o lobo de Malvís. Se vas pegar a orella á porta será mellor que afine o oído. Eu non... Sei que o fixo por ben, Dora. Pero a próxima vez asegúrese de que ten motivos. Vamos, Camón. Leva isto ao meu cuarto. E de paso ordeno o roupeiro.
Quen é vostede? Desculpe, señora, Celso Andrade, un amigo do seu fillo. Descúlpeme vostede, a min tamén. Pero é que hai moi pouco tempo que entrou nesta casa un ladrón. Arsène Leblanc. Non o culpo por desconfiar nos tempos que corren. Hai moito pícaro. Leva moita razón. Pero sente. Gracias, señora. Un home de verdade non se atrevería a facerlle nada a unha muller, e máis a unha señora como a vostede. Moitas gracias, é vostede moi amable. Pero de que coñece vostede a meu fillo? De Santiago? Sí, sí. Levalle uns poucos anos para ser compañeiro de estudios. Fue un profesor seu, catedrático de Dereito Criminal. O hábito non fai o monxe, señora. Por suposto. Claro que hai moita xente que confunde as cousas. Nesta casa estamos afeitos a todo. O meu fillo encárgase de poñernos o día, xa me entende. Perfectamente. Co seu permiso, señora. E que o trae por aquí? Estou percorrendo os camiños de Galicia. Traballo de campo. Pode dicirse así, sí. Xa está. Mi madre. O teu profesor acaba de presentarse el só. Pena de que non teñas máis amigos como él. Sí, hubo unha pena. Señor. Un placer, señora. O mismo digo. Nunca me falaste de él. Xa pasou o perigo. O da Garda Civil, sí. Agora só queda o perigo de que acabe casando con miña nai. Só intentei ser amable. Outros poderían aprender. Quero agradecer a súa axuda. De non ser polo seu oído, a estas horas xa estaría preso. Gracias. Sí, teño un bo oído. E deixou a súa banda só para vir ata aquí, limpar o seu nome. No asalto a canteira colléronos por sorpresa. Nunca nos pasara eso. Un despiste teno calquera. Nesta profesión, non. Xa. Xa imos vellos. E decidimos xubilarnos. Eles quedaron a rematar o reparto. E foron collidos pola Garda Civil. Como? Non lín nada deso. Sóbeno no cuartel. Vaya, por Deus. Era boa xente. Bos amigos. Eu tiña presa por solucionalo do nome. Por eso vin ata aquí. Sempre teño sorte cando se trata de fuxir. E que pensa facer despois? Seguir fuxindo. A Portugal. O Algarve. Despois de tantos anos no monte, apetéceme vivir na costa. Pero teño unha pregunta. Por que confiou en min? Podía estar mentindo. A pistola. Levaba na man dereita. E o seu imitador é zurdo. Vexo que estou en boas mans. Volverei mañá para saber dos seus progresos. Señorita. Onde vas, rapaz? Pelexar con loro inglés? É para defenderme. Deixa-o, anda. Anda, ven comigo. Ven. Ponte como estabas antes. Mira, este puño ten que protexer a cara. Este cóbado pegado no corpo e co brazo protexéndote. Este máis atrasado, protexendo a cara e o corpo, pero disposto sempre para sair e golpear. Así. Que tal? Mellor? Sí. Así estarás máis coberto e máis seguro. E a seguridade é moi importante para gañar unha pelexa. Vostede boxeou moito. Sabes o máis importante para gañar unha pelexa?
evitala. Fuxir? Cando son moitos, sí. Hai que ser valente, pero non parvo. Pero non é só eso. Cando pelexamos é por algo. E aquel que gaña sen necesidade de golpear, ese é o mellor. Que non consegue sen loita. Caramba, e como se fai eso? Cando saibas, contame. Quero un pouco. Pois teño fame, non che vou dicir que non. É como o pavo, para a ensinanza. Pois se pagas así de ben as leccións, e de vir máis veces. Está moi bo. Fai na miña nai. Se quere, podo lle traer máis. Estupendo. Boas tardes. Se lles podo ser de axuda? Non, xa íamos marchar. Estaba ensinándolle unha lección ao rapaz. Ata logo. Se o deteñen, o caso pechouse. E quero averiguar quen é o falso lobo. Quero a verdade. Eu tamén. Ademais, realmente estanos pedindo o mesmo que a Pombo. Así contentamos a 2 clientes resolvendo un só caso. Xa, 2 lebres cun tiro. Paréceche mal? Non, non. Eu intentarei averiguar a quen pertence o cercado onde atopamos as ovellas. E eu vou revisar o informe de Martiño. Que está pensando, meu tenente? Leva toda a tarde calado. Na casa dos Veiga había algo raro. Sería ese cheiro de tabaco. Menos mal que o seu non é tan forte como que usa o abogado. Como? O cheiro no despacho. Xogo a partida con Pablo. Coñezo ben o tabaco que fuma e non é tan forte. As cabichas que atopamos na canteira. Das que fumou o lobo. O mesmo cheiro. Había unha cabicha como esta no despacho de Veiga. Entón o lobo está na casa dos Veiga. Vamos. Estaba a cabo. Xa marcharía, mire que hora é. Seguro que xa marchou? Pablo estaba moi tranquilo. Poida que o lobo fose pedir os seus servicios como abogado e non a roubar. Se cadra, ese era o misterioso cliente que xa marchara. E o abogado estaría implicado, porque non dixo nada. Poida que non coñecese a identidade do cliente ou que obrigase algún tipo de segredo profesional. Mellor non alertalo. Entón, que facemos? Vixiar. Si estou no certo, ese home volverá. Mañá vou facer a rolda e vostede apostarase diante da casa dos Veiga, ben cedo. Outra vez madrugar. E sexa discreto, cabo. Non se preocupe, meu tenente, serei discreto. Non me van ver, nin me van escoitar. Serei invisible, meu tenente. O corto do pé ten moitas esgazaduras. É como se non o fixesen dunha vez. Como cando cortas o oso cun machete e tes que insistir hasta partilo. Pois daría co oso. Non. Os dedos pequenos do pé son doados de partir cun só golpe de machete. Tivo que haber asañamento. Aquí tamén hai algo raro. Martiño dixo que a partida estaba formada por 5 homes. E cando asaltaron, o Simón, un dos homes do lobo, xa fora detido na canteira de Sete Ventos. Só quedaban 4. Certo? Vese que por algunha razón quen atacou a Martiño non lera os xornais dese día. Cos cóbados protexe o corpo, coas mans a cara. E despois pega así. Ese home sí que sabía boxear, eh? Era moi simpático. Bos días. Hola, Matilde. Hola. Laureano, viña para facerlle unha pregunta. Espera un pouco. Conta. Vostede sabe de quen un cercado progando cai tirando cara a Pena Grande? Antes da Fraga Bella. Sí? Pero non o que está preto do río. Non. É cerca das leiras dos Castro. Sí, a Beiriña.
Ajá, xa. Pois non. Non sei de quen é. Mire que é enredante, Vostede sabe de quen é? Eu non vou saber. E de quen é ese cercado? É un que está ao outro lado da Fraga Bella, non é? Sí, pero de quen é? Que aínda mercar a parte das... De quen, Leocadia? Non ten sentido. Sí, ese cercado é meu. E por que... Aseguroche que eu quedei tan sorprendido como a ti cando mo contou Indalecio. Así que meu pai sabía de quen era o cercado. Pero teu pai é un home discreto e preferiu comentalo comigo. Por se o asunto tiña que ver con algún negocio meu, pero non era así. Entón vostede non sabe nada. O único que sei é que ese ladrón está facendo cousas moi extrañas. Moito. O máis raro é que Segando tiña que acabar ali. Nese mesmo cercado. A ligar da pombo as ovellas. Non ten sentido ningún. Roubar jogando a pombo cun ferido polo medio para deixarlo despois no mesmo sitio. A obra dun tolo. Ese pasou algo no medio. Entre o roubo e o... Teu pai atoparía pegadas que o indicara. Temos que falar con Martiño. Escápasenos algún detalle. Señor. Hola. Hola, rapaz. Que tal? Viña por outra lección. Vou pagar. Moi ben, pero vas ter que agardar un pouco. Teño unha reunión con Pablo Veiga. Esperarei aquí. Ata agora, campeón. Aínda que temos probas dabondo da súa inocencia, queda moito que aclarar. Sí, todo isto é moi raro. Se cadra, mañá temos máis respostas. Pablo, a Garda Civil. Outra vez. Outra vez que? A Garda Civil. Veña, corra, por aí, por aí. Tenente, este non é forma de entrar nun... Ese é o home que... É un bandoleiro. Pero que di? Este señor chámase Celso Andrade. Señora, Celso Andrade sempre foi o meu nome. E gustaríame que me lembrase sempre así. Pero nos montes de Galicia son coñecido polo meu alcume. O lobo de Malvís. Mi madre. Señora. Doña Elvira. Prométolle que terá a mellor defensa posible. Pero que fan? Por que é lobo prendido? É o lobo de Malvís. El non é. Equivócanse. Eu vin o lobo na praza, el non é. Aquelo metió un mochan e era un monstro. Paquiño, non moleste. Paquiño, eu son o lobo de Malvís. E non sei quen te tiraría, pero eu non fun. E ali pasei todo o día, no meu agocho, sen moverme, alerta, ata que o vin aparecer. Alégrome de que prendesen a ese monstro. Por fin poderemos dormir todos tranquilos. Non sería ese o home que lle estivo ensinando a vocear a Paquiño, non? Claro que non, Leocadia. Paquiño, pasa para dentro. Ese home é máis intelixente que calquera de nós. Paquiño. Xa ven de quen quere aprender o meu fillo. Dun bandido. Xa se lle pasará. Cousas de rapaces. Mais cando vexo o castigo que lle cae aos criminais. Por fin se fará xustiza. Nunha sociedade xusta, ninguén tería que botarse ao monte para fuxir do recrutamento. Así empezou o lobo, non? Cobra. Que lle pasará a Pombo? Non estivo moi calado. Outros xa falan demais. Pódenos deixar sós un momento.
Gracias. Eu non fun. Nin roubei as ovellas, nin entrei na botica. E moito menos atei a boticaria. Xa o sei. Celso Andrade. Gracias, Feliciano Pombo. Desculpa que non te convide a pasar ao meu novo fogar. Un bo anfitrión ofreceríache onde sentar. Eu o que sinto é que nos teñamos que reencontrar con estas rexas polo medio. Meu vello amigo. Pasou moito tempo. Ben se ve que ti eras o máis listo. Fixeches moi ben en dedicarte a cousas legais. Home, legais, o que se di legais. Pero fala baixo. Aquí hai partes do meu pasado que ninguén coñece. Mellor que siga así moito tempo. Xa non teño anos para sacarte daqui a tiros, que senón... Nin eu quero seguir fuxindo. Pero conseguireiche un bo abogado. Xo teño. Pablo Veiga leva o meu caso. O teu caso? Xa? Contrateino para que investigase eses 2 asaltos. Eu tamén. Marachispo, coma. Cobra de 2 clientes polo mesmo caso. Gústame ese tipo. Sí. Sabes, estiven a isto de ser o seu sogro. Segue che doendo? Sí, dame. Segue aberta. Xa tiña que estar cicatrizada. Tivo que facer algún esforzo co pé. De saber que estabas así non che pediría que viñeses. Tanto ten. Que me quería? Quería repasar unhas cousas sobre o asalto. Pero xa yo contei todo ao Garda Civil. E dis que xa colleron o lobo de Malvís, non? És zurdo? Son. Como a teu pai. Ainda así era o mellor zapateiro de Celavella. E segue sendo. Pero xa non traballo de antes. Non pode competir cos zapatos modernos. Eses que veñen das fábricas de fora. Son demasiado baratos. Lín a túa declaración e hai algunhas cousas que non entendo. O que? Por exemplo, dixeches que foran 5 os asaltantes cando só había 4 homes do lobo en liberdade. Non sei, foi todo moi rápido. E as ovellas roubadas apareceron no cercado de Pombo. Eso tamén me sorprendeu a min. Pero Pombo ten moitos amigos. Martiño... Que? Que é o que estás ocultando? Eu? Mire, eu non vin aquí para que me trate de mentireiro. Este é un anaco da tira de coiro co que ataron a Inés. Igual a outro que topamos coas ovellas. Un coiro moi peculiar. Sí. Idéntico a este outro. E sabes onde o collín? Na zapatería de teu pai. Ele non ten nada que ver. Non sabe nada. Fun eu. Fumarei na tua saúde. E direi que che traian unha comida decente. A desta pensión non é moi boa. Gracias. Ten outra visita. Onte non lle pude andar. Moitas gracias, Paquiño. Don Pablo vai nos sacar. É inocente. Son inocente do que aconteceu en Celavella, pero hai outras cousas. Seino. Coñece todas as súas aventuras. Aventuras. Pasar fame, frío, sempre fuxindo con medo. É unha merda de vida. Ter familia e fillos. Esa é a aventura que sempre quixe, pero non puido ser. Espero que ti teñas máis sorte. Pero non podo aceptar este chocolate así de balde. Unha última lección de loita. Conte. Se pelexas durante moito tempo, por moi bo que sexas, sempre atoparás alguén que che gañe. Así é. Só escapa quen no fondo desexa ser collido. Por que? Non sei. Quizáis para descansar.
Cortachaste 2 dedos. Ese era o que quería. Quedarse en 2 dedos. Sigo sin entendelo. Sorteo dos quintos. Tocou ir a guerra de África. Meu pai non ten os 300 pesos que redimen do cumprimento do servicio militar. Finxín o asalto para ter esta ferida e librar. 2 dedos do pé. Curiosa coincidencia. Por qué? Contan que moitos xudeus de Centro Europa lles cortaban 2 dedos do pé aos seus fillos para evitar que fosen a guerra e tivesen que luitar contra xudeus de outras nacións. Eu non son xudeu. Só é unha coincidencia. Elixín o pé, porque o que fan moitos aquí é cortar o dedo índice da man dereita. Así quedaría menos sospeitoso. Eso podo entendelo, Martiño, pero para que montar todo o enredo co lobo de Malvís? Automutilarse para non ir á guerra é unha deserción. E eso... Consello de guerra e poida que pena de morte. Por eso finxín o asalto. Levei as ovellas ao seu lugar porque non o facía por cartos. E logo fixeme a ferida. Custoume un mundo. Non é fácil mancarse ao mesmo. Por eso había tantas esgazaduras no corte. Non foi un asañamento. Todo o contrario. E por eso dixeches que foron 5 asaltantes. Na feira non tiveches tempo de saber que prenderan a un dos homes do lobo. E por que asaltache a botica? Cando vin que había moitas dúbidas sobre o asalto, tiña medo de que me descubrise. Así, habería outra persoa que dixera como a min que foi asaltada polo lobo. Inés. Foi nese asalto onde forzache o pé. E a ferida volveuse a abrir. E agora está moito peor. Dille que vai a cambiar a vendaxe onde a Inés. Vai onde Inés que che cambie esa vendaxe. Irei. Eu non fixen ese asalto por mal. Mire, os cartos, nin os toquei. Tiña pensado devolvelos. Daste de conta de que me pos nunha situación moi difícil. Vou. Se conto o que pasou, podes acabar diante dun pelotón de fusilamento. E senón, un home inocente cargará coa túa culpa. Que vai facer? Non o sei. Era Venceslao. Teu pai díxolle que estabas aquí. Quere que pases as 5 polo cuartel e identifiques o lobo de Malvís como teu asaltante. Bos días. Bos días, tenente, que desexa? Veñolle notificar que os as 5 se ten que presentar no cuartel para identificar o seu asaltante. E tamén quería un pouco de medicamento para tose. Agora mesmo. Din que isto é mellor para tose. Estou seguro. Alégrome de que prendeses ese canalla do lobo de Malvís. Muller delincuente, sí, pero canalla. Non parece mala persoa. Unha pena que un home así Non remata... sei como un home tan listo como a ti se deixa enganar por 4 cousas amables que fai un deses animais. Penso que xa escoitei eu eso antes. Sí, palabras sabias dun home non tan sabio, polo que parece. Marcho. Chamou don Pablo, polo visto ten algo urxente para min. Ata logo, mi padre. Estou arrepentido, señor. Non quería facer mal ningún. Pero o mal xa está feito. Farei o que sexa por reparalo. Que vai facer? Non vou dicir nada. Non quero mandar un home ao pelotón de fusilamento. Gracias. A fin de contas, alguén vai pagar polos asaltos que sufrín e o meu prestixio quedará a salvo. Pero non esquezas que un home bo está no cárcere pola túa culpa. E xa bastante vai pagar polos seus propios erros. Non te preocupes, Martiño. Se Pombo di que non vai dicir nada, é que non vai dicir nada. Pero ten razón. Fixen mal. O rapazo que quería era librar de ir á guerra. Non é o primeiro caso que vexo. E non me extraña. Mais que haberá. Fixe un bo traballo, Pablo. Ten ben merecida a súa zona de detective. Son abogado. Se fose detective, intentaría saber que ten con Pombo para que lle trouxese esa comida tan boa.
Que vai facer? Boas tardes. Boas tardes, Inés. Que tal que a nova vendaxe? A vendaxe? Ah, sí, moi ben, gracias. Xa estamos todos. Podemos pasar. Senta. Gracias. Inés, recoñécelo. Non sei. Non tes nada que temer. Xa. Señorita, por favor, mire sen medo. É tranquilizador saber que a miña inocencia depende da mirada duns ollos como os seus. E perdoe o meu atrevemento. Non puiden ver moito no asalto, pero esa voz e o ton... Penso que este home non foi o que me asaltou. Vaites. E vostede, Martiño? Eu? Sí, a vostede non lle vendaron os ollos. Non, claro. Martiño. Fun eu o que... O que me viu cando te asaltei. E non te poñas tan nervioso, home. Que estas reixas son moi fortes. Como vai ese pé? Tiven que mancalo. Pensei que ia sacar unha arma. E vostede, señorita, espero que as cordas non lle fixeran moito dano. Non. Pero foi con tiras de coiro. Eso era o que quería dicir. A miña cabeza xa ten o que quería, tenente. Satisfeito? Entendo que esta é unha confesión. Entende perfectamente. Redactarei un documento por escrito. Vamos. Xa axudo a Martiño. Gracias. Non sei como agradecerlo. Non importa. Eses dous pequenos asaltos non van sumar moito máis tempo de cadea ao que xa teño. Pero o seu nome? Don Pablo díxome que... É mellor manchar un pouco máis o meu nome que enviar unha persoa á morte. Non lle parece, don Pablo? Venceslao. Sí. Hoxe a mañá fun moi dura contigo. Levabas algo de razón sobre ese home. Gracias. Non sei coa culpa de quen está cargando, pero ese home non foi que me asaltou. Pablo tiña razón. No que? No monte hai lobos de moitas pelases. Pablo dos Veiga chamado, home de creta de leye, o malvisteno pillado dos detectives o rei. Ali na casa dos Veiga foi preso un ladrón malvise, o imitador anda ceibo todo semella ter fin. Don Aquilino, que alegría teros de novo por aquí. Sempre é un honor volver á súa casa. O espectáculo que van presenciar é unha adaptación da famosa novela 20.000 leguas de viaxe submarina, de Xulio Verne, que servidor realizou coa esperanza de que sexa do seu agrado. Sara Ponte, que non me é ese para unha actriz. Por que dis eso? Porque todas as actrices teñen nomes estranxeiros. Sara non soa nome de actriz. Paquiño. Son Sara. Sara Ponte.
Sara Ponte non existe. Chámase Renata Montero e é a miña muller. Señorita Sara, por que se fixo actriz? Non o sei. Un día de súpeto vime en riba dun escenario. E agora non sabería que facer. É inestable e caprichosa. Pero quéroa. Sempre se lle deu moi ben mentir. Será por eso que é boa actriz. Vostede abandonouno. El quere que volva. Non volverei con el. Abandonou o seu marido e ten que volver con el. É o que di a lei. Xa, polas boas ou polas malas, non? É a lei. O importante é por que o abandonou Pablo. Vostede non sabe nada de min, nin do meu pasado. É isto, este lugar, no fondo do océano, tan lonxe de todo. Para min é como se o tempo se detivese, como se volvese a nacer noutro mundo, onde nada do que fixen ou do que pasou na miña vida tivese importancia. Parabéns, señorita Ponte. Gracias. Estivo vostede maravillosa, deslumbrante. Pregámoslle que vaixe connosco celebrar o éxito. Gustaríanos que baixase a tomar algo. Non me contaches nada, como ia vestida? A mí non me pareceu que fose para tanto. Pois é. E é heroína da obra. Agora todas as rapazas quererán ser como a ela. Eso de ser actriz ten que ser unha cousa bárbara. Ben se ve que vostede ten madeira. Veño a presentar unha denuncia. Unha denuncia, moi ben. Pero dígame a quen teño que deter e listo. Para eso estamos. Sara díxolle que tiña experiencia como actriz, pero Aquilino decatouse de que non era así. Tívolle que ensinar todo, ata o que era un mutis. E por que a deixaron seguir con eles? O vello é un bo home e di que Sara ten madeira. Sara, nen sequera se chama así. Demasiadas mentiras, non?